Dalle o teu corpo alegría, Madalena, que o teu corpo é para darlle alegría na verbena. Dalle o teu corpo alegría, Madalena. Ei, Madalena. Dalle o teu corpo alegría, Madalena, que o teu corpo é para darlle alegría na verbena. Dalle o teu corpo alegría, Madalena. Ei, Madalena. Dalle o teu corpo alegría, Madalena. Pero ti que? Vas estar así todo o día, sen facer nada, e papando magdalenas? Pois sí, penso. Creerás que o podes facer. Eu son capaz de calquera cousa, xa sabes. Si, de calquera cousa menos de traballar. Veña, move o cu, moinante. Ui, que carallo, co malo que o estrés para facer a digestión. Café e croissant para tuto. Muller, non sexas cutre. A tuto ben lle podes poñer 2. Pediu 2? Non sei, pero tuto é cliente de toda a vida e sobre todo amigo. Hai que tratalo como un señor. E a vostede debería tratalo un psiquiatra. Que pasa, Bertorella? Nota moi raro hoxe. 2 croissants. Va. Eu sempre fun así, desprendido. Si, vostede sempre tivo o cerebro bastante desprendido. Que, Miro, que? Vengas ao almorzo? Vai. Para que veixas que son un amigo de verdade. Non che trouxen un croissant, trouxenche 2. Arredemo, vaya detalle. Aquí tes. Pero, Miro, dixeches que me traías 2. Pois, ti mesmo acabas de dicir que iso era un detalle e non nos imos estar fixando nos detalles. A ver, Mirín, pedinche un croissant e aquí non hai nada. Pois non imos discutir por nada, non? Por suposto que si, quero croissant co café. Eu collinos para ti na barra, pero cando cheguei aquí xa non estaban no prato. Non sei que lles pasou polo camiño. Que os comiches, lambón? Eu? Como podes pensar unha cousa así? Porque te la camisa chea de migallas e un cacho de croissant aínda na man. Claro. Ti seguro que es deses, que cando ven alguén disparándolle a xente xa din asasino, asasino! Anda, toma, cala e non chores. Isto é un escándalo, Pereira. Que pasa aquí, Miro? Nada, este desagradecido. Saco pan da boca para darllo e mira como se pon. Este lambirón papou meu croissant. Será posible? Pero se acabas de comer un paquete de magdalenas ti soiño, só pensas en enchelo bandullo. Polo menos penso, non como a outros. Tiñalo que ver comer tuto. Leva unha tempada que non para. Xa vexo, xa. Rilando todas as horas. Porque teño fame. Como vas ter fame se pasa as 24 horas do día comendo? Se non tivese fame non comería. E logo din que o parvo son eu. Anda, cala. Co que ti comes nun día, comían 20 nunha semana. Ainda por riba de lercha comunista. A verdade, empeza a notarse ben, Miro? A fame. Non, o bandullo. E non se lle vai notar. Come e non move un dedo. Tívenlle que mercar pantalóns novos porque non lle valían os que tiña de tanto que engordou. Non estou gordo. Estou na idade de medrar, que non é o mesmo. Se te moveses un pouco, servir, recoller, pasar a vasoira. Ou como fago eu, que estou todo o día movéndome. Ou como fai Paula, que madruga para facer deporte. Hola. Ata logo, Pauliña. Ai, ves, ten razón tuto. Pásalo día sen dar pancada e así estás de gordo e de enferruxado. Enferruxado eu? Se me peta, podo tocar a punta dos pés cos dedos. A ver. Non teño pés. Tes pés, home, tes pés. O que pasa é que o bandullo non se os deixa ver. Pero non é que me medrase o bandullo, é que me encolleron os pés. Xa, será de tanto lavalos. De tanto lavalos. Pirañas. Gracias, Roy. Espera, Rui, a ver. Que pasa? Nada, pero despois de correr 10 kilómetros teño que facer estiramentos. Tío, que necesitas despois de correr é unha ducha. Non sei por que non ves comigo. Podemos subir correndo ao ardo da Carballeira e facemos unha serie de exercicios. Os dous xuntos sería máis divertido. Divertido? Non, gracias. Xa me dá bastante risa véndote a ti. Paula ten razón, Roy. Facer deporte sentalle ben a todo o mundo. Terías máis enerxía e máis optimismo. Vas. Pois vas acabar sendo un virulilla sen forzas e unha masa fofa como a papá. Exactamente. Que dixeches? A ti tampouco che viña mal correr algo, Iso, a correr con Paula. Eu? Facer deporte sentalle ben a todo o mundo. Acabas de dicilo. Sinto, filla, pero non teño tempo. Ademais, correr é de cobardes. O meu móvil. Mira como corre cando quere. Mónica, que lles pasou estas croquetas? Non sei.
Tiñan un aspecto normal cando as fixen e agora parecen de plastilina. Pero todo cae dentro de plastilina. Mírate, como na cabeza de Pereira. Claro, levou as croquetas que faltan e pensa que nos vai enganar cun truco tan barato. Muller, o plan non era tan malo. Ademais, xa sei o que vai dicir. A plastilina tamén ten moita sustancia, me cajo no mundo. Onde estará? Estará comendo as croquetas. Xa, pero onde? Esa mente criminal buscaría un sitio onde fose imposible atopar. Miro, sai. Miro, que saias. Miriño, vou contar ata 3. 1, 2... Estabas buscándome. Pódese saber que fas aí metido, pelandrán? Pois limpar. Limpar. Como ti sempre dis que hai que limpar ben debaixo das camas. Limpar ti voluntariamente? Non me faga rir. O único que te limpa son as croquetas do bar. Balbina, está moi feo acusarse en probas. Pois vai ser mellor que saque las probas ti mesmo. Como me rendín voluntariamente, non te vas a enfadar, verdade? Como me vou enfadar, home? No. Unha pasanda. Me parece bonito, comer as croquetas despois de papar un paquete enteiro de magdalenas. Se cadra tes razón. Sería mellor comer primeiro as croquetas e logo as magdalenas de postre. Non tes remedio, Miriño. Que fixeches esta vez? Eu non fixen nada. Son as 9 da mañá e xa comeu para todo o día. Mira, está feito un lambón. Miro, a gula é pecado. Será, pero cun pouco de allo e aceite. Están riquísimas. A gula, xefe, non as angulas. A gula é che comer en exceso. Sempre son pecadas cousas boas da vida. A comida, o asasinato. Pero ti que dis, Valdreo? Vale, o asasinato hai veces que resulta molesto. Pero por comer o que me pete non lle fago dano a ninguén. Faise dano a vostede mesmo. Vai estar tan gordo que non vai poder ni moverse do sofá, comendo patacas fritas de bolsa. Un sofá e patacas fritas. Xa non pido máis desta vida. Iso é o que ti queres, non? Comer todo o día e non dar pancada. Ser un completo inútil. Non tan inútil, Polo menos serviría de mal exemplo. Ai, a gula sempre vai unida coa preguiza, que é a nai de todos os vicios. Pois como é unha nai, haberá que respetala, non? Miro, comer é unha cousa accidental. En cambio, o traballo é algo nobre, elevado, sagrado. Non é tan sagrado. Cando a xente sempre di, mira, fulano vive como un cura, pero nunca di, mengano traballa como un párroco. Por algo será, non? O importante é que o noso señor xa nos advertiu do pecado da gula. Pois el non paraba de ir a bodas e a ceas. Miro, marcho, non quero ir máis blasfemias. Volva a hora do xantar, que hai guiso de xerrete. Ah, moi ben. Ah, non, hoxe non podo, estou invitado ao xantar do Concello. Que xantar? Pois un banquete que vai dar o alcalde no restaurante que hai saindo para Santiago. Vaya, e tivo que ir buscar un restaurante que está a 20 kilómetros. Muller, creo que está moi ben. Dan unhas mariscadas dignas dun arcebispo. O arcebispo pode comer centolas, pero eu nin dúas croquetiñas. O que non sei é porque me invitaría a min entre tanta xente importante. Pero, en fin... Pois será porque alguén ten que bendicir a mesa para que a gula non sexa pecado. Que cousiñas tes, Miro. Veña, quedade en paz. Sí, nos quedamos en paz e vostede queda no restaurante. Ata logo, padre. Ata logo. E digo eu, o alcalde ben podía organizar algún xantar deses con nós. Pois sí, polo menos conmigo, que son o que ten máis fama. Balbina refires a organizarse xantares aquí, no Suízo. Tamén é certo. Onde estea unha croqueta feita con estas manciñas? Non sabe ben, xefe. Pois a